A EMPE Zona Monumental renova o convenio co Concello de Pontevedra. No caso de AEMPE ven cunha novidade. O convenio será xa ata 2021 cun investimento por parte do Concello de 16.000 euros anuais. Todo vai a redundar en beneficio da ciudad, todo o que podamos fagocitar un pouco sobre todo o sector servicios e comercio no entorno da ciudad, no medio da ciudad, vai a ser importante. As datas de Navidad son importantes, creo que de sempre esa colaboración que existeu entre o Concello e a EMPE foi moi interesante para que se vexa outro momento en estas datas, non? O sea, parece que estamos vivindo outro momento da nosa vida do ano. No caso do Centro Comercial Urbano Zona Monumental, o convenio ascende aos máis de 22.000 euros pro que resta de ano e pro 2018. Un convenio moi importante para poder organizar actividades como a Feira de Artesanía e diferentes accións no mercado de abastos. Non, era agradecer o apoio do Concello, que sin ele e outras institucións non existiría a asociación. É dicir, sería moi difícil que os comerciantes fixéramos todo, que mercar, levar a cabo as empresas e por encima le darlle actividades. Sin eles sería imposible. O alcalde dixo que é moi importante manter viva a actividade económica da cidade, onde incidiu co carácter peonil de Pontevedra axuda a mellorar o número de vendas na Boa Vila. O Concello de Pontevedra ten unha serie de obrigas como Concello e como Administración Pública. Unha delas, obviamente, como cidade de servicio que somos, recuperar o espacio público, facer de Pontevedra unha cidade atractiva, en todos os sentidos, potenciar o comercio local de proximidade. En relación á campaña de Nadal, ambos dirixentes teñen claro que coa chegada da choiva e do frío intensificaránse as vendas, que no Black Friday xa se fixeron moitas compras de Nadal e que agardan que durante estes días tamén se incremente o número de vendas na cidade.